Moi bo día, hoxe é sábado, 19 de xuño de 2021 e como sempre, unha semana máis, comezamos cos titulares aquí, en Espazo Musical. Mahmood volve sorprender co seu segundo álbum, Gueto Limpo. En Espazo Musical tamén nos preguntamos que están a facer algúns dos ex-concursantes de Operación Triunfo 2017. E para finalizar, chega o Festival Galego da Canción 2022, que durará todo o que queda deste ano ata xaneiro do ano que ven. O cantante italiano Mahmood lanza o seu segundo álbum de estudo, Gueto Limpo, un traballo onde se mesturan a mitoloxía grega e a sociedade actual. Mahmood publicaba o pasado 11 de xuño o seu segundo álbum de estudo, Gueto Limpo. Este traballo está formado por 15 temas nos que mezcla, fiel ao seu estilo e as súas raíces, a música urbana con sons e ritmos máis árabes. A través das cancións fanse continuas referencias a figuras propias da mitoloxía grega, algo que xa se pode apreciar no propio título do álbum, que mestura as palabras Gueto e Olimpo, o monte onde vivían os deuses gregos. E é que en Gueto Limpo, Mahmood traslada a heroicidade grega á vida actual, a personaxes cotiáns. Entre os temas que inclúe este disco atopan Inuyasha, que foi disco de ouro, Rapide ou Clan, que xa superan con creces o millón de escoitas en Spotify cada unha. Ademais, Mahmood volve a chegarse ao noso país, xa que inclúe neste novo traballo unha versión en español de Clan. O disco inclúe ademais colaboracións con artistas como Woodkid, Elisa, Esfera e Basta ou Fade, ademais de contar co traballo dun dos seus produtores e compositores habituais, Dardust. Un dos temas incluídos no disco, Zero, formará parte da nova serie homónima de Netflix, na que Mahmood tamén colabora como supervisor musical dun capítulo. Desde que o Festival de San Remo e posteriormente o seu segundo posto en Eurovisión lanzaran a súa carreira internacionalmente, o italiano non para de colleitar éxitos. Con Gueto Limpo agarda, como menos, igualar o disco de platino que Gioventù Bruciata, o seu álbum debut, conseguiu. Taylor Swift anuncia o relanzamento de Red, un traballo cheo de significado e novidades. Contanolo todo Zoe Ferreiros. Nos últimos meses, a cantante Taylor Swift decidiu volver gravar pouco a pouco os seus primeiros discos. Concretamente, o primeiro single foi Love Story, que foi seguido polo álbum ao que pertence a dito single, Fearless, un disco conformado por 26 temas. Posteriormente deste lanzamento, os seus seguidores comenzaron a especular acerca de cal sería o próximo álbum que a cantante decidiría volver a gravar. Moitos apostaban por 1989, pero para sorpresa dos fans, hoxe, Taylor Swift anunciou a través das súas redes sociais que Red sairá á luz o 19 de novembro deste ano. Un álbum que terá un total de 30 cancións, incluindo temas inéditos que debían formar anteriormente do disco, pero que quedaron no camiño. Incluso contará cun tema de 17 minutos. Xunto ao anuncio, a cantante tamén publicou un texto explicando con detalle o que significa este álbum para ela, algo que acabou de emocionar por completo aos seus fans. Neste mes, varios ex-participantes do programa Operación Triunfo están a sacar nova música. De feito, este mesmo venres foron 4 os que sacaron nova música. O primeiro, Ricky Merino, con Ei de Ayer. Tamén Ana Guerra, con 6. E Raúl Vázquez, xunto a Héctor Mas, con Caníbales. E por último, Lola Índigo xunto a Kea, con Culo.
Por outro lado, Alfred García anunciou que o 25 de xuño sairá Praia dos Moiños, o segundo sinxelo do seu segundo disco. Aitana, a segunda finalista do programa e quizáis a persoa que máis éxito está a ter despois do concurso, atópase como asesora de David Bisbal no programa de Antena 3 La Voz, o cal empregará, segundo as súas propias palabras, para recoller todo o que el lle ensine. A gañadora de OT 2017, Amaia Romero, esgotou este mércores, en menos de 24 horas, as entradas para Noches en la Ciudadela, un concierto en Pamplona, a súa cidade natal. Mentres, o resto de excconcursantes continúan cos seus traballos, tanto a nivel musical como participando en programas de radio ou televisión para promocionarse. A chegada da vacinación e esta volta ao que o goberno chama nova normalidade está recuperando precisamente esa normalidade dentro dos festivais e dos concertos. Pero como se está levando a cabo en Galicia esta volta á normalidade? Como se leva aquí o tema da cultura segura? Contánolo Ángela Bellón. Ben é sabido que toda esta situación sanitaria afectou especialmente ao sector da cultura. E no caso dos festivais galegos non foi distinto. Moitos destes tiveron que reinventarse para poder sobrevivir á pandemia. Tras o aprazamento do Son do Camiño para o próximo 2022, o Festival Galego acabou por renovarse adaptándose a esta nova normalidade. Deste xeito xorde o Son do Camiño edición Perseidas. Este peculiar ciclo de concertos terá lugar no xa emblemático Monte de Gozo dende o 14 de xullo ata o próximo 18 de agosto. Este particular festival contará con artistas moi diversos, dende Camilo. Yo no tengo pa darte ni un peso, pero sí puedo darte mis besos. Rafael. Podré cantar una dulce canción a la luz de la luna. Ata Estopa. Deprisa, tan normal y tan extraña, que me parto la camisa como un camarón. Pasando por grandes iconos da nosa música como Vetusta Morla. Todos duermen ya, dejarse llevar, jugar al azar. Ou Rosalén. Pola súa parte, o Concello de Culleredo sorprende co Festival Morriña, 10 días de concertos que terá lugar no Xardín Botánico do Burgo. Deste xeito pasará a ser o primeiro gran festival pospandemia na área da Coruña. Malia que o cartel aínda non está pechado e quedan 4 artistas por confirmar, xa conta con grandes músicos de distintos xéneros, aglutinando artistas tan relevantes como Nati Peluso. Quiero ver a esos gallitos matando a una cucaracha. Con 2 caramelitos el nene se me empacha. La Moda. Neutral sobre un tren en movimiento. Estas calles son distintas. De aquí no se va el invierno. Van por ahí. Lola Índigo. O dúo xa case mítico Amaral. Somos demasiados y no podrán pasar por encima de la vida que queremos heredar, donde no tenga miedo a decir lo que pienso. Por todas las canciones que empiezan a nacer para no ser escuchadas, al fin lo van a ser, cantadas con rabia por los que siempre callaron. As entradas xa saíron á venta o pasado 17 de xuño. Na área de Ferrolterra mantense o Nachiños Fest, un festival nado o pasado 2019. Nesta nova edición conta con importantes artistas como Sidoni,
Ortiga non me interesa. O único que quero é que ti me queiras e petar as discotecas, andar por aí de can cantando os meus problemas. Na, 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 é que me dera ter menos que... Pola súa parte, tanto o Festival da Luz como o Porto América optan por pospoñer a súa actividade de cara ao próximo verán, para asegurarse de estar á altura das expectativas. A maiores, a Coruña contará cun novo festival, Los 40 Urban Fest, un ciclo de concertos da man da radio musical que fará unha parada neste territorio galego. Aínda queda por concretar a data e o recinto, pero contará con grandes artistas do panorama urbano en España. Chega Tutto Bene, o álbum debut de Pole no que inclui o seu novo éxito, Piratas de Ciudad, a súa nova colaboración con Dani Martín. Ricky Merino reaparece con El de Ayer, o seu novo single no que quere amosar a súa evolución como persoa e artista. Va a caer, yo sé que tú me haces daño, no puedo negarlo, no soy como el de ayer. Lola Índigo e Kea unen forzas con Culo, a súa nova colaboración coa que loitarán para facerse coa canción do verán. Ana Mena e Rocco Hunt volven traballar codo con codo para converter o seu novo tema, Un beso de impreviso, na banda sonora deste verán. Ven a buscarme y salgamos de fiesta, que ya dormiremos después. Y vamos a bailar y a perder la cabeza hasta que nos duela lo que... Hugo Cobo, concursante da última edición de Operación Triunfo, lanza Sanaré, o seu primeiro EP de 6 temas, nos que ademais está unha colaboración con Lenny Rodríguez. E chega Caníbales, a tan ansiada colaboración de Raúl Vázquez e Héctor Mas. Bebé, yo te quiero comer, de primer plato me va a apetecer, toda tu boquita mojada en romiel, así que dime cómo puedo enamorarte, para tu postre poder tomarme, una bella que era interesante, que yo te veo mejor que... Un ano máis, Madfan lanza o Festival Galego da Canción. Neste caso, evidentemente, será a edición de 2022. Imos lembrar brevemente como foi a votación final do festival do ano pasado, quen foron os candidatos e tamén lles imos a presentar a nova promo para o festival deste ano. Adiante. Dime a dónde ahora, que todas nuestras ganas se devoran, que todo si es contigo no me Sou un home, hoxe ti ese güey, non me arrepinto de nada.
Con este importantísimo anuncio despedímonos de vostedes ata a semana que ven. Nos quedámonos facendo información e xa saben que poden ver os nosos programas na nosa canle de YouTube se vostedes queren. Ata a semana que ven.